María é fundamentalmente un poeta e a súa vocación literaria ten unha tendencia clara que é a poesía. Aínda así, é un dos dramaturgos máis prolíficos da literatura galega. Son 36 obras de teatro. É certo que nesas obras de teatro hai un pouco de todo. Hai, digamos, o teatro de urxencia, o teatro de demanda directa, en canto que a Manuel María pedíamoslle, non? Desde asociacións culturais, estudiantís, obras para facer agitación social. Iso que agora tanto se di, que é tan moderno, de sair ás rúas, ás prazas, iso é que xa está feito desde hai moito tempo. E nos facíamolo coas obras de Manuel María, están aí os distintos autos, contra a autonomía, a OTAN, a escola tradicional, en fin, un teatro, digamos, de urxencia, de agitación, de intervención directa. Pero Manuel María ten un teatro culto importantísimo, non? Importantísimo. En canto á representación desas obras, digamos que tamén aí é dispar, non? Tendo en conta que Manuel María se identifica esencialmente como poeta, non deixa de chamar a atención que neste ano dedicado a Manuel María, dedicadas as letras gregas a Manuel María, non deixa de chamar a atención que eu coñeza hai 9 obras de teatro de Manuel María representándose ou a punto de representarse. Hai algunha que ainda non se estreou, non? Que se vai estrear dentro de pouco. 9 obras de teatro son moitas obras de teatro. Mesmo cando se lle dedicou ao Día das Letras Galegas a un dramaturgo tan importante como Vidal Bolaño, pois coido eu que non se logrou que se representase en tantas obras. Por lo tanto, nese sentido nos temos que estar agradecidos ás compañías de teatro que se teñan fixado na obra de Manuel María para leválas á escena. Aínda así, sígueme parecendo unha mágoa que non se lle saque todo o proveito a eses textos, non? Porque, efectivamente, dado o tempo no que vivimos, tan precario en medios, non? Que hai que ir á simpleza absoluta de actores, escenas e demais, botouse man dos textos teatrais de Manuel María, claro, máis viables desde o punto de vista económico e tamén máis destinados ao público que directamente se lle entende como destinatario primeiro desas obras, que é o público infantil xuvenil, non? Sin embargo, obras sólidas, importantes, feitas xa con máis vocación literaria, non? Pois aínda siguen sen representar, non? E creo que é mágoa, porque hai textos moi bonitos e moi actuais, moi vixentes. A min o espectáculo gustoume, e gústame moito que a obra de Manuel María se divulgue por distintos medios, non? A música, o teatro. Neste caso, non é unha peza teatral de Manuel María, pero é unha escenificación partindo de un enfiamento, construindo unha historia a partir de textos del, non? Gústame tamén porque se fixase a obra nun personaxe que nesta casa foi querido e, lóxicamente, o noso deber é que siga sendo querido, que é Manuel de Paderna. A ninguén que visite esta casa se lle deixa de contar a vinculación de Manuel de Paderna con Manuel María, non? Que nesta historia, pois, de alguna maneira, pois contribuye a que quede á vista, non? Que quede clarificada, non? En ese aspecto gustoume moito. Agrádame tamén, pois, a forma como enfocastes a representación. En Manuel de Paderna conflúe o carácter popular, o aspecto lírico e tamén o aspecto do encanto da poesía, non? A maxia, non? Da poesía, non? De alguna maneira iso aparece, creo que bastante ben reflectido nos personaxes, acudindo así a unha comicidade, non? Do teatro italiano, non? Que lle dá frescura, sin lle sacar profundidade en determinados momentos os poemas que, ao fin e ao cabo, non? Son os que van vinculando as distintas historias. Creo que representa moi ben o espírito de Manuel María na medida en que el, sendo unha persoa absolutamente comprometida con un país como Galiza, que, polo tanto, tiña diante de sí unha tarefa
moi difícil, sin embargo, nunca lle sorriu, nunca deixou de sorrirlle a vida e de pedirlle a vida que lle prestase unha sonrisa, non? Creo que ese é o espírito co que temos que vivir. A loita rexa e forte, sen deixar de sonrir.